Xa no ano 2022, o Concello de Rianxo presentou ante Augas de Galicia unha solicitude demandando ao organismo autonómico a asunción da xestión integral e conxunta da EDAR e do tanque de tormentas, ou no seu defecto a activación do proceso de licitación do servizo. Pretendían deste xeito garantir unha prestación estable, eficiente e coordinada, sen que supoña un sobrecusto para as arcas municipais. Hai unha solicitud que se lle presentou en 2022 por parte do Concello de Rianxo a Augas de Galicia para que xestione ou trate de solucionar o contrato que aquí nos compete, e vemos que hai unha parálisis absoluta ou desinformación por parte do goberno actual, que non nos informa dos procesos nun tema tan sensible a nivel orzamentario para o Concello de Rianxo como para o propio funcionamento da instalación. Na actualidade, os servizos está a xestionar mediante contratacións urxentes con empresas que mesmo levan meses en percibir os pagos correspondentes. É dicir, nos consta, así na información que nos mandan, nos consta de que se están efectuando os pagos con moito retraso. Nos confiamos na profesionalidade da empresa que executa os servizos aquí na EDAR de forma na actualidade, pero entendemos que hai que buscar unha estabilidade na xestión da EDAR e no tanque de tormentas sin que supoña un coste añadido para o Concello de Rianxo. O Partido Socialista levamos solicitando información sobre este servicio de abastecemento e saneamento aquí no noso Concello dende o inicio da legislatura para intentar poñer encima da mesa de que temos que solventar este contrato. E a EDAR debe de formar parte dese proceso e por eso a insistencia en que se solucione. Por esta razón, os socialistas instan a Xunta a desbloquear de inmediato o proceso para consolidar un modelo estable, transparente, con garantías técnicas e ambientais.